É que me pos medo, porque aquel día sacudícheme por sorpresa, eu, ti, si, palastrán. E onde che batín? E aquí, xusto aquí, no centro da praza. Non, se digo en que parte do corpo apañaches. E aquí, xusto aquí, no centro do castro. Pois non recordo, estás seguro? Segurísimo. E que acaso dubidas da miña palabra? Deus me librara de discutir tal cuestión cun home rexio e avaril como a ti. Foi máis ou menos así. Atila, Atila, socorro! Chegou Atila! Onde está Atila? Atila non temos, pero agora vou á cociña e preparo unhas albóndigas. Aínda está por aí esa besta desarmada. Seica sí. Ai, pois logo aquí entre nós eu sigo morto. Nós ímonos achegar no porto pa ver de tirar os billetes do barco. Ai, ai, que me mataron o meu capitán. Alá se vai o noso capitán, o capitán do noso navío. Pío. E vaste sen dares unha queixa. E vaste sin pedir médico. E vaste sen dares aviso da túa morte. E vaste sin despedirte de nós. Pero que pasa aquí? Primeiro Tenorio e ahora os vellos non deben de namorarse. Formalidade é formalidade. Xa se foi ese animaliño. Ai, un instantiño. Ai, pois logo, nos ímonos que mañá hai que madrugar. Xa que as leis me impiden casar con Luba por ser eu cidadán romano e ela escrava, tereina como amante xunta a min e porelle un piso en Alcobendas. Que sí, home, que sí, e vou un daval para a hipoteca. E antes de que me sigas dando paliza cos teus problemas, prefiro que me embarguen os bancos e leve toda a xusticia. Que pesadelo! 2 horas, 2 horas chorándome neste ombreiro. E como che foi por Listán, currilla miña? Visitei todos os lupanares na procura da miña filla. Sí. E volvo derrotado para a miña casa sin atopar a miña Leticia para morrer aquí farto serenamente. Ei, nada de espichar nesta comedia de tolos, eh? Alegra esa cara, que menos a morte todo ten remedio. Ves esta mociña? Tamén ela sufriu a escravitude ao ser raptada ao pouco de nacer por uns piratas. E velaí a tes agora tan contenta co seu amante. Roubada polos piratas? Sí. Que piratas? Fun raptada polos piratas de Wall Street nunha noite de plenilunio e por iso me puxeron de nome Lúa. Unha noite de lúa chea, os piratas de Wall Street, todo coincide. A ver esa medalliña que pendura do teu colo. O signo do arqueiro! Non hai dúbida. Ti é a miña Leticia, filla querida. Papaiño! Se Lúa é filla de Rillamillos, iso quere dicir que naceu libre. Daquela non é escrava, entón podemos casar. Podemos casar, Lúa. Sí, pero pola iglesia Podemos nada, casar. Nada de apaño. Podemos casar, Leticia. E teremos tantos nenos como Michael Jackson. Sí. Opa! Esta sí que vai ser unha lúa. Unha boda de moitos merendeiros. Veña, todos pa dentro. Imos aliviar as cubas, que co viño pode hasta chegar ao río. Veña, todos á mesa. Sempre. Ai, a ver se desta podo sacar a fame do corpo. Porque como dorme o piolloso do Cacafede e de outras cegas, non houbo xeito de matar a fame. A onde vas ti? Non dixeches todos á mesa? Corríxome, todos menos unha. Ti estás nominado. Coitadiño Curcullo, sempre cheiño de fame. Todos felices nos tres casamentos e para este lapacaldos ningunha codia de pan. Veña, oh, que imos encetar un biscoito de tres ducias de ovos e mollalo con licor café. E non haberá un cabritiño pa ir facendo boca? Home, co que gañemos nesta representación, imos encher o bandullo a fartar. Pero antes de irmonos, xa que non estou convidado, voulle mexar aquí na porta a este pimentoso do ladrillo. Pero porco, máis que porco. Non podía esperar a que se fosen os espectadores e que se apagase a luz. Gabino! Aquí che queda unha ola de cervexa pra ti soiño. Ala, deica mañá, eh? Ide pola sombra e que vos vaia ben.